Ola, como está hoxe o día? Chove? Está un día bo, pero hai que estar no sol, senón a sombra non se aguanta. Ven un frío... Está cando se está en boa compañía. Isto é joder, Con miña neta que é un un sol sol de de mediodía. mediodía. Mira, en xaneiro, Oveiro, En xaneiro a beiro. en febreiro, alleiro, Alleiro. febreiro tamén, alleiro. En marzo, patacas, en abril, aguas de mil. no, en abril, patacas tamén. De todo. De todo. Patacas, De todo como cebolas. que. Salada, pimentos, tomates. Depende da terra, que hai terras xeias que ten que máis de hai que regar. Terras pesadas que non, por exemplo, non poñemos na horta, como é polo fondo, ten máis lintura, está mellor a horta, mira que follas grandes botas. Labrador, solo Dios. Eso, Porque se por moita cousa que fagas, se non queres salir ben, non non sabes. sale. Cando é época de podar? Podar, pois, Este xa en diciembre. se pode podar en noviembre, diciembre, enero, febrero, hasta marzo. Hasta marzo. Despois, as coles en que época? As coles podense No poñer outono. en outono, pois para ter máis podón. O martillo, Pois, No. o martillo, para ti, Novembro, mas para o para ti, veciño. para o veciño. No. iso martiño, para ti é para o veciño. En outono, para ti é máis podón. Os tomates? Os tomates se che dixen, En abril. dos pouco hai que escuxo. Hasta luego. Ya vas a... Eso de... Italiano. Bien, que máis? Os navizos? Pero que tes todo ano? Os nabos? É mesmo. O perixel? Se queres ter perixel todo ano, Cando no mes de maio. Ben. Despois, para plantar as flores, cando é a mellor época? hai que plantalas, pois, desde diciembre hasta marzo, calquera caso. E se son con raíz, ainda se poden plantar en calquera época, hai que regalas, pero E despois as hortensias? as hortensias podalas no mes de diciembre, plantalas no mes de xaneiro. Os rosales? Os rosales tamén. Os rosales? Hai uns que prenden de Hai que maravilla, podalos outros que tamén. non tanto. Para cando se podan, e despois que se poden enterrar na terra, se choren tanto. Despois de diciembre hasta marzo, en calquera época. Depende, se non vamos a existir. E para... Silvas e os tuxos non se prende, non se plantan, é máis danche de maravilla. E para podar os setos? Ou para podar, hai setos como estes nosos que se poden Podar. soprar todos os días. E as camelias dicen que se poden podar de todo, pero nós podamos non sei grande, foi a máquina que bonita está xa. Por que te gustan tanto as flores? Porque é como un matrimonio, un jardín sin flores é como un matrimonio sin hijos. Un matrimonio sin hijos é como un jardín sin flores. E Eso por é que un che castellano, buscas toca de pegar. Porque se non vexo doble, os cartos non dobles non vexo. todo doble? Se estou así fijo para unha cousa, vexo dúas, se estou ben, depende, iso é, cando se lle pon para ali, o pau se lle para ali. Esa é a maraña do ben. Non sei que coño todo pasar eses ollos. Estou ahora mesmo, vexo ben. Pero hai outras veces que póñenseme as cousas dobles. E como faz para que non se che poñan as cousas dobles? Dar un ollo. Pois dar outro, depois se coloca outro. Bueno, un biquiño. Son máis que unha Penitencia. pini... Tencia. Penitencia.